Hola a todos, eu chamome Isabela e vou falar de LearnStats, que é un paquete que se creou cunha finalidade didáctica. En primeiro lugar, vou a presentar as persoas que participamos neste proxecto, que, por orden, a primeira son eu, Isabela Varela Rei, e despois podemos ver a María Isabel Borrajo, Mercedes Conde Amboaje e Alejandra López Pérez. Este proxecto orixinouse como unha idea de Maribel, Mercedes e Alejandra e xurdiu dunha constatación de dificultades comuns á hora de realizar unha análise de datos de estudantes de diversos niveis e titulacións. Eu puiden formar parte do proxecto gracias a CIDMAGA, xa que Mercedes e Maribel, por ser investigadoras adscritas a CIDMAGA, puderon ofertar unha praza de prácticas que se me adxudicou a min durante os estudos do grado de Matemáticas. Agora vou a comentar un pouco os motivos que levaron á creación deste paquete e cales son os seus obxectivos principais. Porque, como ben sabemos, a estadística, pola súa importancia, está presente en diversas áreas do coñecemento, e non só na carreira de matemáticas. Iso implica que moitos estudantes e investigadores de diferentes ámbitos precisen aprender ferramentas estadísticas e, moitos empregan R por ser a linguaxe de programación por excelencia para a ciencia de datos. Pero isto pode supoñer unha traba para algúns usuarios porque as saídas difíciles de entender e os cálculos escuros e tamén a necesidade de programación pode supoñer unha dificultade para aqueles estudantes que non teñan tanto contacto con programación como podemos ter en matemáticas ou noutras carreiras. Co paquete LearnStats o que buscamos é simplificar a necesidade de habilidades de codificación e guiar paso a paso aos usuarios co obxectivo de que o usuario poda aprender a escoller a opción máis axegrada en función do escenario que estén a traballar e así tomar conclusións correctas. Esta librería inclúe, por unha banda, novas versións de funcións xa existentes, pero aplicadas máis á docencia, tendo así saídas máis fáciles de interpretar e un bo soporte gráfico. E, por outra banda, tamén temos novos comandos que os resultados que obtemos realmente poderíamos obter facilmente con máis ou menos liñas de código, pero así podemos aforrar xa este proceso para os usuarios. Aquí temos un exemplo de a que dificultades se poden enfrontar algúns estudantes e tamén os docentes ao intentar ensinar algunhas cousas, xa que, por norma xeral, en clase, o primeiro que aprendemos son o cálculo de intervalos de confianza. E despois podemos aprender contraste de hipótesis. Pero, en cambio, se en R queremos calcular un intervalo de confianza sen escribir directamente a fórmula, teníamos que empregar un test. E, claro, neste exemplo temos un t-test e se só sabemos intervalos de confianza, teríamos que dicirlle aos estudantes ignorade toda a primeira parte do resultado porque non o podes entender. E isto xa supón unha complicación importante. E despois, un aspecto importante que tivemos en conta a hora de escribir os comandos que programamos foi que as mensaxes de erro fosen autoexplicativas e fáciles de entender, xa que outro problema tamén bastante común nos estudantes é que se non temos experiencia programando en R ou noutros programas, cando nos sale un erro que non está ben explicado, podemos pasar aí igual media hora ou unha hora intentando buscar que paréntesis nos falta. Aquí no primeiro exemplo temos unha función que calcula o intervalo de confianza para a diferencia entre as medias de dúas poboacións normais, das que coñecemos as medias e as cuasi desviacións típicas. E no erro vemos que nos di que na segunda mostra non introducimos a cuasi desviación típica e por eso non pode funcionar. E así xa nos aforra o ter que buscar en este código cal era o problema. No segundo exemplo, o que temos é unha función que calcula a covarianza mostral de dúas mostras. En este caso,
O erro que houbo é que as mostras non son da mesma longitude. O primeiro vector ten 20 elementos e o segundo ten 21 e, polo tanto, non pode calcular a cuasivarianza mostral. Bueno, agora vou a comentar un pouco cales son as partes principais do paquete antes de entrar en máis detalles sobre algunhas funcións. É que o paquete cobre os 5 eidos principais, 5 dos eidos principais dentro da estadística. Por unha banda, inclúe conxuntos de datos que se poderán ir ampliando, e tamén temos unha interface sinxela para ler datos con soporte para numerosas extensións. Por outra banda, temos tamén estadística descriptiva, na que se incorporan funcións descriptivas ata agora non presentadas en R. Nesta parte entraría en máis detalles sobre as funcións histogram e summary.frec.table. Despois temos modelos de probabilidade, nos que se inclúen unha implementación didáctica de funcións, unha implementación didáctica de modelos en función dos seus parámetros poblacionais, representando as súas principais funcións de características. Aquí entrarei en detalles sobre as funcións plot.fs, que representa gráficos dunha f de Snedeker, e approx.binom.norm. Despois, en inferencia estadística, achéganse ferramentas de inferencia básicas, focalizándose na intuitividade tanto para o cálculo como para os resultados. Deste eido tratarei unha función de cálculo de intervalos de confianza e unha de contraste de hipótesis, xa que, xa o comentarei de novo máis adiante, pero todas as funcións de cálculo de intervalos de confianza mostran un resultado similar, seguindo a mesma estrutura, e o mismo para os de contraste de hipótesis, que ademais son da mesma clase, que é unha clase que creamos en particular para este paquete. E por último, en regresión, nestes momentos, o paquete integra o modelo de regresión lineal simple e o modelo ANOVA, sendo este último no que entrarei en máis detalle ao final da presentación. Esta é a primeira función que vou a comentar. Histogram mostra un histograma dunha mostra e acompañado tamén dunha táboa de frecuencias. Particular deste comando é que calcula o histograma a táboa de frecuencias calculando para que mostre sempre raíz en intervalos, neste caso n igual a 10, temos 3 intervalos. Estes intervalos terán os extremos equidistantes e mostraránse con 2 cifras decimais. Ademais, podemos ver aquí no eixo das X que se mostran como se moven os datos nestas liñas que podemos ver no eixo X. E, ademais, co argumento frec, que por defecto vai a ser falso, podemos cambiar para que en vez de mostrar o histograma de área 1, mostre un histograma no que cada bloque se corresponda, a altura de cada bloque se corresponda co valor das súas frecuencias absolutas. Como por costumbre, podemos cambiar as cores ou nomes dos eixos e eso. Despois temos summary.frec.table, que é unha función nova que mostra os resultados principais que se poden obter a partir dunha táboa de frecuencias. Os argumentos que precisa para introducir son os mismos que poderíamos introducir noutra función que tamén temos no programa, que é frec.table, que calcularía as táboas de frecuencias. Aquí os exemplos que temos son un para cada tipo de variable que podemos empregar, no primeiro caso continua, despois discreta, nominal e ordinal. Vemos que nos dous primeiros casos pode mostrar o mínimo, o máximo, os cuantiles, media, mediana, moda, a varianza e o coeficiente de variación. En cambio, nunha variable nominal só pode mostrar a moda, non pode facer ningún cálculo. En un ordinal sí que pode mostrar mínimo e máximo, os cuantiles, a mediana e a moda. Agora temos a función plot.fs, que representa as funcións de densidade, distribución e cuantís dunha distribución de f de Snedeker cos grados de liberdade dados. E, nesta función, co argumento type, que por defecto será b, podemos elexir que mostre só unha destas gráficas ou ben que mostre as 3, que será a opción por defecto. As posibilidades deste argumento son den, dis, q ou b.
Bueno, unha ventaxa que ten este comando é que permite visualizar con bastante facilidade a distribución sen necesidade de invertir máis tempo en escribir código que, aínda que non nos leve demasiado, pois nalgúnas, en moitos casos non é o obxectivo de empregar R, porque se o queremos empregar para aprender máis sobre inferencia ou estadística e non para aprender a programar, pois é preferible ter máis comandos e simplificar bastante a necesidade de codificación. Agora temos outra función que tamén mostra unha gráfica que está aí, approx_norm, que mostra a aproximación dunha distribución binomial por unha normal. Neste exemplo temos en azul o diagrama de masa correspondente á distribución discreta e sobre el está en laranxa, que non sei se podedes ver ben, está a función densidade da normal asociada. Bueno, esta función é moi ilustrativa para ver como se relaciona unha binomial e unha normal e vendo tamén como variando os parámetros pode cambiar esta relación. Isto sirve sobre todo para que en clase, si xa estudiamos ou imos a estudiar cando podemos aproximar unha binomial por unha normal, para que vayan probando eles en clase e se cambio n, que pasa, e se cambio p, como varía isto. E por eso é bastante ilustrativa. Agora vou a comentar unha función que proporciona a estimación da media e un intervalo de confianza para a mesma. Pode ser xa ben con varianza coñecida ou con varianza descoñecida. No primeiro exemplo temos un cálculo de intervalo de confianza con varianza coñecida e introducindo os datos. No segundo exemplo, estamos supoñendo que non coñecemos os datos e que introducimos a media mostral e a desviación típica, e temos que introducir tamén o número de datos, ao non poder introducir a mostra. Neste caso sería con varianza descoñecida. Podemos ver nestas saídas que, en primeiro lugar, mostra nos dous casos a media mostral, despois explica que tipo de intervalo está calculando según o nivel de confianza dado, e despois, este é un aspecto bastante importante, mostra a fórmula que se calculou o intervalo de confianza, xa que algunhas veces os test de R calculan o intervalo de confianza dun xeito e como hai moitas formas de calcularlo en clase, ás veces calculámoslo con outra forma distinta. Entón, se queremos comprobar os resultados de se fixemos ben o cálculo de intervalo de confianza e non coincide, podemos ver se foi un erro de cálculo noso ou simplemente estamos usando unha fórmula distinta. Despois mostra o intervalo de confianza e tamén insiste no feito de que as unidades nas que virá a media e a media mostral van a ser as mesmas que as que veña dada a mostra, que non pasa, por exemplo, na varianza, que serían unidades ao cuadrado. Diffproportion.test realiza un contraste de hipótesis sobre as proporcións de dúas poboacións e, como dixen antes, esta función é de clase htest e lstest, sendo lstest unha clase que creamos para este paquete e que permite que todos os contrastes de hipótesis salgan con esta estrutura. Por lo tanto, será suficiente con explicar un, porque o resto van a ser todos análogos. Que, en primeiro lugar, di que tipo de test está realizando, mostra cales serían a hipótese nula e a hipótese alternativa, que neste caso, como alternative é two-sided, pois a hipótese nula é que as proporcións sexan iguais. Despois, de novo, mostra a fórmula que calcula o estadístico e que distribución sigue, e despois dá os valores de alfa do estadístico, da rexión de rexeitamento calculada e do p-valor. Ademais, tamén un aspecto importante deste comando é o argumento plot, que por defecto será verdadeiro, e que permite mostrar un gráfico
que inclúe o valor do estadístico na mostra no eixo X, aquí, e despois a súa distribución, que neste caso sería unha normal 0,1, a rexión de rexeitamento, que ven dada en vermello, e o p-valor, que ven en azul. E isto tamén é bastante ilustrativo e axuda bastante a interpretar os resultados, cando podemos ter dificultades interpretando simplemente cos datos dados. Agora vou a comentar a función plotanova, que, bueno, o modelo ANOVA é o modelo de análise da varianza, que a partir dun certo número de mostras aleatorias simples independentes con varianzas iguais, compara a hipótese nula de que as medias serán todas iguais. A función plotanova o que fai é mostrar tres gráficos, o diagrama de dispersión, o boxplot e as funcións de densidade dos distintos grupos. Cada grupo viría dado en unha cor diferente. De novo, co argumento TAI podemos pedir que mostre só unha destas gráficas. A opción por defecto é A, que mostraría as tres gráficas, e despois temos dis, B ou den, para mostrar únicamente unha delas. Esta función é moi útil para presentar o modelo ANOVA, xa que a partir destas gráficas podemos visualizar como se comportan os datos e as medias mostrais, as medias mostrais no diagrama de dispersión e no boxplot, e a partir de aquí podemos intentar intuir como se comportarán as medias. Claro que se queremos realizar o contraste non é suficiente con isto sería máis para visualizar os datos. Despois, para realizar o contraste, sí que temos unha función que é anova.test, que tamén, de novo, será da clase htest e lstest, e que mostra primeiro as hipótesis, despois mostra a fórmula que calcula o estadístico, na que emprega as variacións entre grupos e dentro de cada grupo, polo tanto tamén mostra a fórmula ca que se calcula estas variacións. O resto dos resultados son iguais que nos outros contrastes de hipótesis, pero a maiores tamén incluímos unha táboa na que mostramos, por un lado, a variación e, por outro lado, os grados de liberdade entre grupos e dentro de cada grupo. Que isto é análogo á función ANOVA, que xa existe en R, pero coa nosa estructura. E tamén esta función inclúe por defecto un gráfico cos mismos valores, co p-valor, a rexión de rexeitamento e o estadístico, que tamén nos axuda a interpretar mellor os resultados. Como podedes ver, este gráfico non é o mismo que estes son máis intuitivos, pero non nos permiten sacar ninguna conclusión. En cambio, con este sí que podemos chegar a conclusións respecto do modelo ANOVA. Moitas gracias pola atención. Se tedes algunha dúbida ou comentario. Ola, a miña dúbida é, supoño que este paquete será útil para xente de matemáticas que ensina estadística a outro tipo de departamentos, a xente en bioloxía ou me imagino. Entón, a miña pregunta é, cual é o seguinte paso para vosotras? Estadelo poñendo en práctica? Estadelo levando a esos profesores que están ensinando estadística noutros departamentos? Estadelo levando a outras universidades fora incluso de Galicia? Como vades a facer o outreach de chegar a este paquete? Este paquete agora mesmo está disponible en R, aínda temos unha actualización que está pendiente. Foi unha idea, como xa comentei antes, de Maribel, Mercedes e Alejandra, que son do Departamento de Estadística desta facultade, e que sí que imparten clases noutras facultades,
non sei exactamente cales, pero igual materias de bioestadística ou eso que ti comentas. Sí, tiveron en conta as dificultades, pero pode ser útil tamén para os estudiantes de matemáticas, pero si moitas destas dificultades son máis comuns de xente doutros ámbitos. De momento, como aínda non temos a versión definitiva subida, non sei se o están empregando ou non, pero imagino que sí, que será para empregar nas súas clases. Bueno, para todos os profesores que o quieran empregar realmente. Hola, Sabela. Teño unha pregunta polo chat de YouTube de Luciana Ferreira que nos di: é posible indicar ao estudante os presupostos dos testes de hipóteses ao realizar, por exemplo, o ANOVA.test ou outro teste? Indicar o... Repito a pregunta. Sí, por favor. Mira, dinos, é posible indicar ao estudante os... É brasileira, non, Luciana? O sea, a mí o presuposto non é o que pensamos nós. Claro. É posible indicar ao estudante os presupostos dos testes de hipóteses ao realizar, por exemplo, o ANOVA.test ou outro teste? No ANOVA.test compara sempre que a hipótese nula será que todas as medias sexan iguales. Noutros test sí que temos as opcións en alternative de poñer que sexan os valores iguais, maiores ou menores, igual que no resto dos test que estaban xa disponibles anteriormente en R. Non sei se así estou respondendo ben a pregunta. Bueno, de momento non contesto nada, pois non despois. Luciana tamén ten unha presentación, podemos sempre falar con ela. Grazas, Abela. Perdão, se farão necessárias novas palmas, ok? Vamos fazê-las. Primeiro, não gostei muito do pacote. Eu não venho de matemática. Eu sou engenheiro, mas dou aulas em administração. E meus estudantes têm muita dificuldade com estatística. E isso será algo muito bom. Tenho algumas sugestões. Na mesma linha que o senhor falou, não sei se tu conheces um pacote chamado Squeeze-R, que lo ensina gráficos com ggplot, por exemplo. E lo traz o código quando se consegue montar o gráfico como se quiera en lo pacote. Lo voy a llamar IDE, pero es la relación con un pacote. Y aquí lo que pienso es que si tú tienes algo más gráfico, algo más saída más fácil, como tiene en Commander, por ejemplo, lo sería muy útil para enseñar mismo los hijos las funciones estadísticas. Mesmo en las escuelas anteriores a la universidad se podría usar el pacote muy más. Entonces, sé que sería innovaciones para eso. Son sugestiones para que tú puedas avanzar, porque me parece que estás en un camino muy, muy bueno. ¿Okay? Gracias. Vale, muchas gracias.